A arte nas rúas de Lugo congrega cada vez máis xente, tanto é así que en cada paseo guiado con esta temática están a participar alrededor de medio cento de persoas. Foi o caso dunha ruta especial que contou coa presenza de algúns dos autores máis destacados da arte urbana na cidade amurallada. Cuns 500 murais clasificados, Lugo figura entre as cidades con máis exemplos de arte urbana en todo o mundo. A creación artística nas rúas converteuse, por tanto, nun importante activo turístico, como dan conta os paseos guiados polas obras. Neles adoitan participar alrededor de medio cento de asistentes con xente tanto foránea como da propia urbe. Como no tenemos mucha idea de qué va, vemos los murales, lo vemos en las calles, pero no sabemos de qué se trata y queremos descubrirlo. Porque al final tú lo ves así abstracto y no dices nada, pero cuando lo conoces en el fondo es muy interesante. Penso que estos paseos están moi ben para eso mismo, para coñecer máis o que é o arte urbano. Co gallo do 10º aniversario da súa actividade, o guía Guido Álvarez Parga organizou un paseo especial polo Lugo menos coñecido a través da arte nas rúas. A ruta, de 3 horas de duración, contou coa presenza e coas explicacións dun nutrido grupo de artistas lucenses como Rubén Paz ou Mano Pallín, o creador da Copora. Este tipo de iniciativas que se están dando aquí en Lugo, en este caso da mao de Guido, eu considero que están moi ben porque ao final están acercando a todo o público este tipo de arte urbano que nos estamos facendo, que a xente poda entender e comprender e ver aos artistas que o fan. A través das redes sociales sí que nos dan feedback, a xente opina sobre os murales e tal, pero velo coa xente en directo, poder transmitirlles o que ti queres no momento, está moi guai, é unha cousa que nos encanta. Dentro das miñas actividades nunca se xuntaron tantos artistas, tanto urbanos como de outras disciplinas. Vai haber alrededor de 10 artistas urbanos de Lugo, que xa sabedes que estamos nun momento moi doce en canto a número de artistas, en canto a premios internacionais. O público asistente tamén tivo ocasión de ver un artista urbano traballar ao vivo. Tratábase dunha encarga particular o muralista Marcos Pereira, do colectivo Concepto Circo. Que mellor que estar en situ pintando e ademais interactúas un pouco coa xente, hai xente que che pregunta, que ten inquietudes, compartes un pouco a túa experiencia con eles, é xenial para todos. A iniciativa xerou interese de artistas doutras disciplinas como a pintora Noa Persán ou o escultor Xoán Vila, que tamén se sumaron a esta ruta guiada polas rúas dunha cidade que desborda arte.